A Leo encantáballe xogar ao fútbol no parque, pero a miúdo víao, David observando desde a súa cadeira de rodas. Leo sentíase un pouco tímido e inseguro sobre que dicir, ás veces incluso desviaba a mirada rapidamente. Unha tarde soleada, a súa amiga Mia notou a incomodidade de Leo e achegouse. «Por que non saudas ao David?», preguntoulle suavemente. Leo murmurou, «Non sei de que falar, Mia. E se digo algo mal?» Mia sorriu e respondeu, «Ao David encantanlle as historias e ten moitas interesantes que compartir». Logo, Mia levou a cadeira de rodas ata o David, quen sempre tiña un sorriso cálido. Mia presentou a Leo, quen aínda se sentía un pouco nervioso. David sedounos amablemente, preguntando sobre o seu xogo. Leo comezou lentamente a falar sobre o seu equipo favorito. David compartiu unha historia divertida da súa mocidade, sobre unha vez que intentou xogar ao tenis cunha raqueta rota. Leo riu, sentíndose moito máis a gusto. Deuse conta de que o David era como calquera outra persoa, cheo de vida e historias. Dende aquel día, Leo sempre se daba ao David cun gran sorriso. Mesmo lle traía ás veces merendas vegetarianas frescas da casa, e falaban durante horas. Leo aprendeu que a verdadeira amizade non se preocupa polas diferenzas. Todos merecen amabilidade e respecto, independentemente das súas capacidades. Ao achegarnos e compartir un sorriso, podemos alegrar o día de alguén e construir amizades maravillosas. Subscríbete a Galicia Andreipo para máis historias conmovedoras. Gústalle este vídeo e comparte os teus pensamentos nos comentarios.